Imos alá con esta foliada de 100. Vamos alá. 1, 2, 3, e... Aí teño unha moza en Asén, aí teño outra en Castiñeiriño, aí querolle máis a da Sen, aí porque dorme no muiño, aí porque dorme no muiño, aí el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 e. Epa! Ai se queres aquí, aquí, ai se queres alala, ai se queres na túa porta, ai na túa porta será, ai na túa porta será, ai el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 e. Hai unha vella nunha fonte, hai por unha berza bebía, hai a berza estaba rachada, hai toda a auga lle vertía, hai toda a auga lle vertía, hai ele